Xa sabemos que unha das incógnitas, que eran pequenas, que tiñamos, non está enriba da mesa. Cambiouse a conselleira, pero parece ser que se aposta pola continuidade das políticas, non? E eso, pois, estaría ben se os datos que manexásemos, os datos, e non os discursos que aguantan de todo, fosen outros, non? Vostede falou de convertir o rural en foco de atracción. Pareceme moi ben. Ese obxectivo expresámolo moito aquí tamén os membros da oposición e nomeadamente de AGE, pero entón empecé por recoñecer que as políticas desenvoltas no pasado polo Partido Popular non conseguiron que o rural fose foco de atracción, senón máis ben ao contrario, os datos indican que a xente vaise do rural e a vivir ás zonas urbanas, e iso hai que empezar por recoñecer que fallaron as políticas de fixación de poboación no rural, fallaron as políticas de ordenación do territorio, fallaron as políticas de desenvolvemento dos sectores productivos, etc. Porque os datos non son discutibles, os datos están aí. Este país perde poboación en xeral. Xo víamos onte no censo electoral que medra o censo no estranxeiro, é evidente, a pesar de que vostedes o negaran por activa e por pasiva, e perde poboación no rural e cada día abandonanse máis núcleos de poboación no rural. Ben, entón, deberían de empezar por facer esa autocrítica. Vostede fala de orzamentos expansivos, bueno, vano repetir todos, non vou a incidir máis na cuestión orzamentaria que di que simplemente aumentan a liquidación negativa do ano 2014 e esa é a razón para que poidan ser expansivos. Por outra banda, vostede amosa unhas liñas orzamentarias para o ano 2016 que están baseadas na aprobación dun programa de desenvolvemento rural que aínda non está aprobado e aínda non sabemos como se vai a aprobar un programa de desenvolvemento rural que non é a causa desta forza pola que non este aprobado. Entón, en principio, poñamos estes orzamentos en cuarentena, porque o PDR que nos saibamos non está aprobado e non sabemos en que termos está aprobado. En tal caso, se aproba o PDR e se desenvolve algunha das medidas que vostede dixo como intercambio de coñecemento entre agricultores, pois precisamente será tamén porque a propia Unión Europea aportou 413 observacións a un documento que era auténticamente chapuceiro e feito de costas á sociedade e sin participación. Porque nos creemos que unhos orzamentos teñen que ir ligados a un proxecto político e a unhos programas políticos con os objetivos e tamén con unhas liñas estratégicas. Bien, cos datos que hai no rural galego e dos sectores productivos, o PDR debería de ter sido unha ferramenta de reflexión colectiva para encarar os vindeiros anos. E vostedes convertiron nun exercicio rutinario e, ademais, moi chapuceiro, que mereceu 413, pero non sei se 417 obxeccións da Unión Europea. Algúnas tan chamativas como que en todo o documento non se estudiaba o impacto do final do sistema de cuotas nas pequenas e medianas explotacións. Vostedes nun documento que ten que rexir as políticas deste país no medio rural de 2014 a 2020 nin siquiera dedicaba un apartado a analizar o impacto do final do sistema de cuotas. Por lo tanto, xa veremos, está sobre da mesa moitas das cuestións. Despois o discurso aguanta de todo. Vostede dixo que a Xunta apostaba polo reforzamento do INGACAL. E como xa se lle dixo aquí, as partidas das transferencias, tanto correntes como as de capital ao INGACAL, baixan. Iso é a aposta da Xunta polo INGACAL. Vostede, polo menos, cambien a memoria, que falan de mobilidade de terras improductivas, cando no orzamento desaparece o programa de mobilidade de terras improductivas. Cambien a memoria, polo menos. É que falaba vostede de fortalecer o asociacionismo agrario. Pero se as axudas ao asociacionismo agrario descenden 3 millóns de euros, e ese é a aposta polo asociacionismo agrario. E que, claro, por iso digo que os discursos aguantan de todo, pero houve varias cuestións que non ten. Vostede falaba de formación, dos centros de capacitación e formación agroforestal. Mire, vostedes sistemáticamente fixeron un sistema de desmantelamento progresivo destes centros, non repoñendo as prazas e eliminando grados. Pero é que máis, os incrementos que aparecen nestes orzamentos, se aparecesen nos orzamentos da Consellería de Ensino, de Educación, sería un escándalo pola privatización da formación e a educación neste país. O que pasa como é a formación agraria e a educación agraria, parece que non pasa nada. Vostedes, o incremento
orzamentario para o programa de capacitación e extensión agroforestal é íntegramente máis de 1,5 millóns de euros para contratar empresas externas. E cero, incrementan 0 millóns de euros para gastos de mantemento dos centros, para incrementar o profesorado e para incrementar o persoal da Xunta de Galicia. Directamente van a contratar empresas para que den a formación. E iso é unha externalización, privatización da ensinanza. Claro, a rama agraria non importa. Iso é, hai que deixar morrer os centros, hai que eliminar funcionarios e persoal laboral e contratar a empresas que teñen os traballadores normalmente e que os coñezo ben moito máis en precario e nunha rama na que a seguridade do traballo é fundamental porque os coñecementos en agricultura e na rama forestal se adquiren co paso de tempo. Por lo tanto, íntegramente o incremento do orzamento para externalizar, privatizar a formación. Ben, baixase a partida de implantación de sistemas productivos agrarios sustentables. E estes orzamentos volven a reflexar meridianamente o proxecto para o medio rural deste goberno e do Partido Popular durante os últimos anos. Para vostedes existen, sí, o sector lácteo, apostan por un modelo equivocado e que perxudica este país, que vai facer que se concentren a producción en poucas granxas, vai a favorecer o abandono e non foron quen de solucionar os problemas que lle competía solucionar a vostedes. Mellora da base territorial das explotacións que fai que os nosos gandeiros compitan en inferioridade de condicións con respecto a outros países e a complexo industrial. Outro día o Conselleiro de Industria dixo que a gran aposta da Xunta de Galicia para a industrialización do sector lácteo era o proxecto da Surgal e ICOS, que con todos os respectos ten unha dimensión, como el dixo, de 2,3 millóns de euros. Ese non pode ser o gran proxecto da Xunta de Galicia para cambiar as condicións do sector lácteo. Vostede fala da SOFOR, da aposta pola SOFOR. Cantas hai constituídas? Que porcentaxe de superficie ocupan a SOFOR neste país? Levan 6 anos, criticaron ao bipartito por non conseguir aprobar a SUSFOR en 2 anos que tuveron vixente a lei, e vostedes levan 6 anos e creo que hai 4 SOFOR constituídas que non representan nin o 0,1% da superficie forestal. Esa é a aposta pola ordenación. Vostedes apostan por un modelo forestal que crea pouco emprego e pouco valor. E as axudas e o incremento das axudas é unha aposta por este sector forestal e por este modelo de forestal. O modelo forestal de especies de baixo valor e pouco creadores de emprego. Porque non se adivinan nos orzamentos un cambio de modelo. Vostede falou de aproveitamento silvopastorís, de silvocultura, e traducirlo en 2,4 millóns de euros. A maior parte dos incrementos destes orzamentos van para reforzar este modelo. Non hai ningún plan, non hai recursos da Xunta de Galicia para modificar o modelo. Está ben, lexítimo, vostedes consideran que a plantación de eucalipto ter miles de hectáreas abandonadas infracultivadas, pois é o modelo que ha caído para este país. Nos consideramos que non, que debe de haber planificación para mudar este modelo, porque hai outros modelos que crean máis riqueza e máis valor engadido na madeira. E non vou a repetir, neste país producense o 50% das cortas do Estado español e só significan o 13% da facturación e da creación de emprego. Por lo tanto, eso é indicativo de que é un modelo de baixa creación de emprego e, por lo tanto, expulsa a maixete ou impide a fixación de poboación no rural. Vostede fala de fixación de poboación no rural. Un minuto, señor Santos. Un minuto, sí. Vostedes baixan o programa de fixación de poboación no rural 9 millóns de euros, se non me falla a memoria. Pero que máis? Vostedes perderon cartos por falta de execución no período anterior, cuestión que nunca aconteceu neste país. Vostedes perderon por falta de execución varios millóns de euros no programa anterior. E vostedes volven a baixar para os orzamentos de 2016 as partidas de fixación de poboación no rural. Por lo tanto, eu creo que os discursos non deben de aguantar todo. Si a Xunta di que aposta por unha cuestión, polo menos, evidentemente, que non sexan as partidas que vostedes descenden ou eliminan directamente dos orzamentos. Na segunda intervención, diré algunha cousinha máis que quedou no tinteiro. Moitas gracias.
Gracias, señor Sánchez.